As arañas para cazar as súas presas e alimentarse delas. Comeza polo B. Muller que ten un pacto co demo e que ten poderes para facer meigallos. Comeza polo C. Lugar onde se enterran os mortos. Comeza polo D. Ser imaxinario que representa o mal na tradición popular. Comeza polo E. Falta de luz. Comeza polo F. Sinónimo de defunto. Comeza polo G. Gato máxico cun corno na testa que fai que os nenos e as nenas se mexen ao durmir. Comeza polo H. Festa de orixe anglosaxona que ten elementos comúns co Samaín galego. Comeza polo I. Lugar onde vive o diaño. Comeza polo L. Mozo que por culpa dunha maldición se convirte en lobo. Comeza polo M. Mamífero que pode voar e dorme cabeza abaixo. Comeza polo N. Período de tempo que vai dende a posta ata a saída do sol. Contén o ñ. Lexión nocturna de ánimas que camiña cos pés descalzos en dúas lingleiras e envoltas en sudarios. Comeza polo O. Estación do ano que segue ao verán e na que celebramos o Samaín. Comeza polo P. Xigante de boca enorme, ollos de lume, bandullo prominente, que papa nenos e nenas. Contén o q. Conxunto de ósos que sosteñen o corpo dos vertebrados. Contén o r. Casca exterior con espiñas que contén as castañas dos castiñeiros. Comeza polo S. Persoaxe asustanenos grande e mal vestido que se adica a sacarlle a grasa aos nenos ata deixalos nos ósos. Comeza polo T. Trasno moi malévolo, pequeno, con ollos negros e nariz afiada, que sempre leva consigo un pucho vermello. Comeza polo U. Figura mitolóxica da illa de Cortegada que adopta a forma dun can negro con cornos. Soe arrastrar cadeas. Comeza polo V. Persoa que se alimenta do sangue das outras persoas. Contén o X. Figura mitolóxica en forma de serea que dende o mar cos seus cantos atrae os mariñeiros para que naufraguen. Comeza polo Z. Castaña cocida coa pela.